home este? Pois non sei, porque estamos perdidos outra vez. Veñoli, saca o mapa para ver onde estamos. A ver, ó. Estes somos nós. Pois o que pasa é que non sei como chegar ao sitio ese que dixo o cura. E se lle poñemos un pouco de sombra, suavizaremos ese xesto de cavernícola. E non será aquí? Pois onde eu che dicía. Mira, según isto, xiras, vas en liña recta e chegamos, mira. Pois si que era ben fácil. Chamamos á porta. Traemos unha mensaxe do ceo. Non temos un plan. Como que non? Deixamos o cura, imos onde a Toni Soprano, deixamos a bella, danos a mercancía, cobramos e liscamos tan lonxe como poidamos. Eu penso que está clarísimo. Agora vais a ir todos rodados. Non digas iso, que traballa para a mafia. Non sabemos o que nos imos topar aí dentro. Por iso non vos preocupedes, del xa me ocupo eu, co meu style, o meu donde xentes ninguén se pode resistir aos meus encantos. Agora mesmo ti non ten máis posibilidades que a ti. Hola, rapaces. Benvidos. En que podo axudar? Verá vostede que viñemos buscando o señor Toupa, pero debemos apuntar mal o enderezo e que tivemos unha pequena crise polo camiño. No, estades na dirección correcta. Que necesitades? Tomates, cebolas, ovos... Acabo de colleros agora mesmo. Todo da terra. Tranquilos. Eu tamén tive unha crise de conciencia fai uns anos. E agora teño todo... orgánico. Verá, é que non só foi máis ben unha crise de fe. Pero parece vostede bastante ocupado, así que non se preocupe que xa buscamos en outro lugar. Aquí, mira, por exemplo, a electricistas, embalsamadores, economistas... enterradores 24 horas. Sabes? Que pasa? Que como son un home sensible que lle gusta cociñar e cuidar da horta, e pode que de vez en cando me polla a salla da miña nai e vaya a facer a manicura cas súas amigas, entón que pasa, Que xa non son o suficientemente bo para facer este traballo? Non, se nos non queríamos ofender, vese que vostede é unha persoa moi profesional. Cunhas uñas moi ben coidadas. Gracias, chula. Por que a xente me xulga? Son bono que fago, sabedes? Gústame o meu traballo. Non é fácil traballar no que a un lle gusta. Son un privilexiado. Non se pode poñer límites simplemente porque o que faz non é o que deberías ou se esperaría de ti, simplemente polo teu aspecto. Ademais, que se espera de ti? Tes toda a razón. Que pasa, que porque levo estas pintas teño que ser un criminal? A que non o es? Sí, pero eu de pequeno tiña un soño. Nunca yo dixen a ninguén porque na miña familia está mal visto, son moi tradicionais. Ben, senta, conta. Contalle do señor Toupa que é o que che pasa. Que pasa? Que porque eles sexan todos uns delincuentes eu teño que serlo tamén? Pois non! Eu quería ser... Solto. Que querías? Que se entere o mundo. Eu quería ser bailarín. Por unha vez estou de acordo con Ignacio. Collemos algunha arma e liscamos. Noto malas vibracións neste espazo. Os sinais non son nada positivos aquí. Bo, pois non sei por que o dis. E por que non? Porque a sociedade di que un home heterosexual? Porque estaría mal visto? Ti nin caso. Escoitasme? Mira pro teu amigo. El non lle importa o que dirán. Está orgulloso de amosarlle ao mundo. Aposto xo que queides a que de pequeno lle pegaban. E seguro que os veciños o persiguen por cantar Lady Gaga na ducha a todo volumen. Pero él resiste. Dalle igual. É feliz. Nada.
Isto está máis limpo que a túa conta do banco. Non todos os que traballan para a mafia teñen que ser criminais. Oh my god! Non, mentiroso non é. Ten todo orgánico. Marchado tranquila que saben cargo eu. Quedan boas mans. Ti, Aníbal Lecter, solta o párroco. Mira, decididemos dunha vez que non teño todo o día. Deixao ou botamos isto na túa horta. Ai, sodes malas! Vos, levade o cura ao coche. Tino busca cartos e armas. Tino, que pode ser calquera. Pois a mí sabe a Apolo. Se saímos de estófago vegetariano. Se nos das os cartos, É a junta a per. seguimos cada un polo seu camiño. Todo vai a sair ben, se o destino quixo. Moi ben, malditos. Devolvédeme a miña nai e ninguén sairá ferido. Vos non aprendedes, verdade? Hostia bella! Esta chuva, e vou matar a esta xente toda. Ui, como merda se apaga isto? Non faltaba.